E xa sin máis preámbulos, cedo a palabra a Marcos Loureiro. Hola, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, evidentemente, agradecerlle o convite que me fixeron os comités de Vigo. Para min, como responsable nacional desta organización, é un placer acudir a todas as actividades ou charlas nas que organizan os comités e nas que tamén se ten o gusto de me convidar. Como ben dixo Iago, é certo que, ademais de compañeros nos comités, somos amigos e tamén veciños. Eu son de Pontedeume, dunha aldeiña en concreto, moi pequeniña, que se chama Boebre. Como vedes, tamén con nome celta. Entón, nesta mesa, dá, ademais, un inmenso gusto estar, porque aquí estamos, creo que toda a comarca de Ferrolterra, nesta mesa. Entón, eu que son moi guiadiño, díxome o Iago que tiña que depois falar hoxe da situación do galego na universidade. Entón, como me dixo que vos falase sobre 20 minutiños, eu tiña aquí uns papéis para ler, pero que non lles vou facer caso ningún, porque o que quero hoxe é falar un pouquiño con vos. En todo caso, sobre o galego na universidade, tendo tamén aquí presente a Iván Area, se non está de acordo, que logo tamén me tira un pouquiño das orellas ou debatamos. E tamén iso, que pretendo é que eu darvos uns datos da situación do galego na universidade, en todo caso que vos, se logo tedes a ben, facer calquera tipo de pregunta ou debater simplemente comigo, ou se non estás de acordo co que digo, que precisamente eu creo que o que enriquece o debate, non escoitarme a min. Ademais, este é un tema que me gusta bastante, xa por como dixo Iago antes, que eu veño de rematar filoloxía galega. Entón, non creo, e podes creer tamén todos vós, que con só estudar na Universidade Galega, en calquera das tres universidades, xa nos dá ben boa conta de como é a situación da nosa lingua na universidade. De feito, a Universidade de Vigo é a segunda universidade de toda Galiza que maior uso fai do galego, pero se vos digo a porcentaxe de uso, seguramente non será algo do que estar orgullosos, porque que case o 20% das aulas do 100% sexan en galego, sendo xenerosos, creo que non é algo para gabarse. E moito menos na que eu estudei, que é a Universidade da Coruña, que non acada nin o 10% de aulas en galego. Entón, últimamente, cando se nos dan esos debates de que se está impondo o galego, que evidentemente que está prestixiando demais a nosa lingua, e digo onde, porque seguramente na universidade tampouco, e logo podemos falar, Paco, tamén de como é na situación no ensino que vive a nosa lingua. Ben, xa vedes na vosa universidade que non acaden o 20% do total das aulas en galego. Eu creo que aquí precisamente non é o galego a lingua que se impón, senón nos fala ás claras de como se superan a imposición do noso ensino en español. Logo tamén o que habería que analizar é a protección que ten a nosa lingua e logo o uso que se fai dela. Evidentemente, e non se pode negar, estamos nun tempo no que a nosa lingua vive unha gran protección a nivel formal, no papel, mas iso moitas veces fica en papel mollado, que logo non ten o seu cumprimento na realidade. Se ben a nosa lingua está protexida nos estatutos das tres universidades, ben me envía a un plano de política lingüística como ten a Universidade de Vigo, ou en planos de normalización como ten a Universidade de Coruña e Compostela, o que hai que ser realistas a hora do cumprimento que iso logo ten na súa praxe, porque non vale de nada unha teoría se logo na praxe non se ve realizada. Entón, evidentemente, se vos credes que esa protección se ve realizada ou se ve cumprida nas aulas, eu xuaríavos que non, cando menos o que vivín tamén na miña experiencia como estudante, e máis estudando unha carreira de letras, como a filoloxía. Logo tamén o que hai que ser reais é visar como se pode cumprir esa protección que hai no papel á hora da realidade. Entón, o que creo que non son as medidas máis atinadas, como se barallaba, por exemplo, na Coruña, era o tema de reducción horaria a aqueles profesores que dando as aulas en español logo se quixesen mudalas para dalas en galego. Entón se lles reduciría o seu horario para compensalos, que pudesen gastar máis o seu tempo en investigación ou no que ben quixesen eles, ou incluso tamén se falaba dun plus salarial. Eu creo que a normalización da nosa lingua, o convite a facer esa mudanza de lingua, a realmente
precisamente a entender que a Universidade Galega ten a súa lingua propia, que é o galego, non ten que pasar por reduccións horarias, non ten que pasar por pluses salariais, senón que se ten que evidenciar como un feito de normalidade, é dicir, que a lingua deste país, desta universidade, é a lingua galega. Por iso, desde os comités non creemos que esas sexan as medidas máis interesantes. En todo caso, o que habería que facer sería facilitar a través desas áreas, deses servizos de normalización lingüística, de asesoramento e tamén de axuda. Se vostede quere dar as súas aulas en galego, quere facer ese cambio, pois ben, que teña nestes lugares, nestas áreas, nestes servizos, un obxectivo onde se axude tamén a topar material bibliográfico, onde se axude tamén a ter asesoramento, onde se lle diga onde pode conseguir unidades didácticas na súa lingua. Eu creo que esas sí que teñen que ser as vías. Mas, evidentemente, o que ten que haber xa é unha mudanza tamén de sistema. E logo tamén na convocatoria das propias prazas de profesorado no SUGA. É dicir, que haxa unha porcentaxe xa destinada a prazas que teñen perfil lingüístico, é dicir, destinadas ao uso do galego. E tamén o que non nos vale, e o que se nos ten dito moitas veces precisamente aos comités cando sacamos o debate do número tan escaso de aulas en galego, é o tema da presenza de Erasmus nas nosas aulas. Eu creo que se hai que buscar excusas ou se hai que buscar argumentos, eu cando menos convido a todos os profesores que busquen excusas mellores, porque a min a presenza de Erasmus realmente non me parece nada significativo para non dar unha aula en galego, porque eu creo que ese Erasmus, cando ten que vir a este país, xa ten que saber que se fala outra lingua. Entón, se non se lle dixo, seguramente non se xa culpa nosa. Porque eu, se son estudante galego falante e vou a Franza ou a Inglaterra, eu sei conscientemente que ali as aulas se me van dar en francés ou inglés e tereime que adaptar. Por iso tamén cobra sentido que, en todo caso, se poña a disposición dos estudantes Erasmus, que non son a ampla maioría nas aulas do país, cursos tamén de formación na nosa lingua. Creo que tamén sería algo proveitoso tanto para a súa formación como para tamén darse conta da realidade na que están inseridas neste país. Logo tamén o que hai mecanismos para facer é iso, moi simples, cumprimir os planos de normalización lingüística, pero iso xa para empezar, que debía ser algo que se debería aplicar. Pero tamén os comités sempre crimos que debería ter unha maneira de dotar as áreas de normalización lingüística, os servizos de normalización lingüística, dun poder, chámese coercitivo, ou poñede vos o adxectivo que queirades, polo feito de que moitas veces parece que estes servizos son como un caixón estanco. É dicir, refírome a que moitas veces nós si podemos dirixir as queixas a eses servizos, a esas áreas, mas logo a área ou o servizo que che di é que eles non poden facer máis que falar coa persoa coa que tes unha queixa, porque esa web non está en galego, porque aquel profesor está incumplindo o programa no que imparte a súa lingua, mas iso pasa dun mero aviso, dun mero intercambio, mas realmente logo na práctica non hai mudanza. Entón, o que hai que facer, si, é tamén dotar dun poder maior a esas áreas, e que eu recoñezo que si fan traballo, si teñen unha iniciativa normalizadora na universidade, mas eu creo que esa iniciativa tamén é visibilizada ou é visível para aquelas persoas tamén que xa falan galego ou que son proclives a falar galego nas súas aulas. Logo tamén hai un dato que revisamos os comités que é bastante significativo, como que é, por exemplo, que o 35% de todos os estudantes que están no sistema universitario galego, no SUGA, pois falan galego as 24 horas do día. Mas, curiosamente, eses 35% de alumnos que falan en galego, só o 18% das aulas se lles dan en galego. Entón, vemos que hai unha porcentaxe maior de demanda da que se oferta. Entón, xa estamos tamén vendo como é unha media bastante pírrica, bastante pobre, que só o 18% das aulas de media do SUGA se dan en galego. Isto fala ben ás claras